Non vos mentía cando vos dicía que en Curtis tiñanos moitísimo que contar, tanto que fixemos unha segunda parada para coñecer máis veciños e veciñas e, sobre todo, máis opinión. Hoxe estamos en Teixeiro, concretamente no Centro Etnográfico, e a xente que me acompaña non é outra que Mario, Noelia, Raúl e Ana. Mil grazas a todos por estar hoxe aquí. Pero se vos parece, antes de escoitarvos e de poñernos a debatir, imos saber un pouquiño máis sobre a vosa vila. Xa vos adiantaba que sería preciso volver a Curtis, e non me equivocaba, pero desta vez salientando a súa riqueza gastronómica, riqueza que se ve ben representada no queixo como nestes apetitosos doces. Pero falando de riqueza, hai algo máis valioso que a cultura ou a educación? Pois neste lugar ambas se mesturan para defender e divulgar o patrimonio, empregando o río como fío conductor. Ermitas, castros, tantos lugares que visitar como anos de antigüedade ten esta igrexa de Santalla da que hai constancia dende o século IX. Fixemos dúas paradas nesta vila, pois non merecía menos. Agardo que non sea a derradeira porque penso que queda moito por contar, pero bueno, non me enredo máis e deixo que escoitedes estes veciños e veciñas. O primeiro tema do que imos a falar hoxe son os servizos aquí no rural. É un tema moi amplo, entón imos intentar tocar un pouquiño todo e comezamos coa saúde. A ver, contádeme, como valorades a saúde aquí, na zona rural? Bueno, eu creo que valoro dunha forma moi positiva, tanto en Teixeiro como en Curtis contamos con un centro de saúde propio en cada un dentro dos centros urbanos, polo que estamos a escasos metros en calquera deles. E con respecto á zona máis rural, con respecto ás aldeas un pouco, contamos con un servicio por parte do Concello, o Teu Carón, polo cal dispoñemos dun servizo a domicilio por parte do médico de cabeceira en calquera das situacións que precisemos. Ana, penso que ti, que ves de Barcelona, podes tamén falarnos desa diferencia, non? En Barcelona hai mucha máis población e claro, ir al médico pues te lleva mucho más tiempo, tiene que estar toda la mañana igual para ir de urgencias, y aquí al final, como somos menos población, el médico te conoce mejor y es mucho más cercano y bueno, además en Teixeiro tenemos PAC, que es para los concellos limítrofes. Gústame isto que dixeches de que o médico nos coñece, porque non sei aquí, pero, por exemplo, a min, eu teño o mesmo médico de toda a vida e coñécenos a todos, non? Non credes que sea unha diferencia importante, unha vantaxe, incluso? Eu creo que iso que fai un pouco que a medicina que temos aquí que sea unha medicina de maior calidade, porque ao final, pois ti igual nunha gran cidade vas a un médico e o médico non te coñece, vas a ser un número máis deslistado. Entón, eu creo que nun pobo, pois o paciente sempre vai estar con unha atención de mellor calidade, só polo feito de que en canto entras pola porta xa te recoñece e sabe cales poden ser os teus problemas ou calquer doenza que teñas. Exacto, ti tamén notas isto? E basicamente eso que dixeron os meus compañeiros, que nada, é como máis cercano o trato co médico e nada, un pouquiño contra do, bueno, de respecto á cidade, sería os servicios máis profesionais, por así decir, pero bueno, que en todo caso a unha media hora teríamos. Claro, os especialistas que os atopamos a nada, e a atención básica témola coberta, ou non? Exactamente. Pois xa que decíamos que íbamos cubrir un pouquiño todos os puntos destes servizos básicos, vamos falar da educación logo, parecevos? Como valorades a calidade educativa aquí no Concello de Curtis? Bueno, eu estudei sempre en Curtis, tanto no CIP de Curtis como posteriormente no IES, tanto a ESO como bacharelato. E debo dicir que era unha educación moi cercana, tanto dos profesores como de todo o centro educativo, a nivel secretaría, conserxería, etc. Polo que dicimos, a poboación era moito máis reducida e, por conseguinte, sempre era moito máis fácil, maior cercanía, coñecíanse as propias familias, incluso os propios alumnos era xente de toda a vila,
que sempre nos coñecíamos e ao final no instituto xuntábamos concellos limítrofes, pero sempre xente moi coñecida. E Ana, ti creo que estás bastante vinculada co tema da educación, non? Sí, pero bueno, yo estudié en Barcelona Claro. y no tiene nada que ver. De hecho, ahora trabajo en un cole también y la educación es completamente diferente porque aquí es mucho más cercana, es lo que él dice. Al final todo el mundo se conoce, los profesores muchas veces son del propio sitio y lo que sí que me llama la atención es que se estudia como mucho más cercano, en plan, mucho más la vida cotidiana. Aquí hay huertos, se estudian más los animales, ahí es como mucho más urbanizado todo y mucho más historia. Claro, que ao final aquí isto forma parte da nosa infancia. Aquí como que se enseña a vivir. Isto é fermoso, non? Vos notades este cambio na educación respecto ás cidades? Totalmente, a ver, eu creo que eso, que principalmente marca unha diferencia importante e é que ao final eu creo que pois en toda a educación é verdade que hai unha materia fixada para aprender, pero que tamén contan moito os valores que che aportan e creo que estudiar no rural, pois ao final aportache uns valores e esa cercanía, como dicía Raúl, cos mestres e demais, que non vas a ter nunha cidade na que non coñezas a ninguén ou probablemente os alumnos non se coñezan entre eles de un curso para outro. E ademais, por exemplo, eu, pois, que a idade que teño ahora mesmo, valoro que teñamos disponibilidade para estudar ata bacharelato, teñamos tamén formación profesional, cousa que noutros concellos, pois, ao mellor non dispoñen dela. E entonces, pois, para seguir en Curtis, para seguir vivindo aquí, pois, eu creo que é un punto a favor. Sí, vamos, que temos educación ata unha avanzada idade, incluso, non? Por exemplo, eu penso como nai, e se algún día o son, pois, hasta os 18 anos o meu fillo pode estar no pobo sin ter que desplazarse. Eu creo que isto é de valorar... Bueno, contanos, Mario, como foi a túa experiencia? Exactamente, o mesmo que a Raúl, eu estudiei, bueno, no meu caso no CEI de Teixeiro e no IES de Curtis. Sempre foi moi bon o trato, moita cercanía cos profes e con todo, a educación perfecta. Pois a verdade é que tamén o que di a miña compañeira Noelia, que a hora de mañá de ter un fillo, ti sabes que non vas ter ningún rompedeiro de cabeza no tema de estudiar aquí no concello. Hasta o bacharelato e incluso máis está servido. Isto, a verdade, é unha auténtica vantaxe, sabendo que iso, que non te tens que desplazar lonxe para poder acceder á educación básica, polo menos, non? E agora, non sei a vos se vos pasa, porque eu son da aldea, é certo que algo que sí que noto é as deficiencias no transporte, porque é certo que a mobilidade para os máis novos, sobre todo antes de sacar o carné, que se nos complica un pouquiño. Vos tedes facilidade para movervos aquí na comunidade? A ver, dentro da comunidade, creo que dentro do pobo tampouco é moi necesario o transporte. Dentro das aldeas sí que é certo que vivimos todos moi na zona, pero sí que é certo que a nivel transporte temos tanto tren, estación de tren nos dous centros urbanos, e tamén temos, autobús nos ambos casos, pero bueno, as líneas sí que son un pouco escasas a certas idades dentro de ter disponibilidade todos os días, pero con os horarios bastante reducidos. No meu caso, por exemplo, estudiando en Santiago, sí que é certo que agradecería máis servizos, sobre todo de autobús, que é o que teño directamente, pero realmente estou servido, é dicir, no sentido de habelo hai, no? Pero despois sí que agradeceríase maior habitualidade, sobre todo. Eso de que nos temos que adaptarnos a eses horarios, non? Sí, agradeceríase un pouco máis de vías, sobre todo, bueno, os viernes e os domingos son os días habituais universitarios, pero realmente estamos servidos, tanto para ir como para volver, non nos podemos queixar nese sentido. Ana, ti no transporte tamén notas esta deficiencia, perdón? Yo he de decir que tanto Curtis como Teixeiro tienen un comercio local muy bueno, o sea, puedes estar meses sin necesidad de ir a las grandes, a Coruña, luego aquí más o menos hay de todo y además al final así estamos ayudando al propio concello. Claro, ao final sí que é certo que o transporte témonos que adaptar un pouquiño, pero atopamos de todo aquí, no propio comercio local e na propia vila, ou non? Eu considero que sí, é verdade que, por exemplo, eu a día de hoxe, se me planteasen necesitarías un maior número de transporte ao día, pois diría que non, porque considero que estaría ben, pero, por exemplo, para mí non repercutiría en nada. Eu seguiría tendo o meu vehículo, desplazándome, e é verdade que poden pasar meses no que non teña que salir do pobo porque todo o que preciso o teño aquí. Entón, sí que considero, por exemplo, como dicía Raúl, que é importante na hora que é unha etapa universitaria e demais, donde sí que, evidentemente, moitos dos estudantes teñen que desplazarse ás cidades e non teñen a oportunidade de ir e vir no día e residir aquí. Pero no día a día que ti desenrolas no pobo, eu considero que tampouco necesitas. Mario, ti desenvolveste perfectamente aquí, botas algo en falta? Non, eu creo que, bueno, a maioría da xente aquí ten carné tamén, é unha cousa que hai que destacar porque, eu que sei, eu, por exemplo, hoxe en día non uso ningún transporte público. Xa sei que ao mellor non está ben visto para todo o mundo, pero, non sei,
tamén creo que non é viable adaptarlle os horarios dun transporte público a cada persona da poboación. Dunha maneira máis xeneral, como decían os meus compañeiros, co tema da universidade, pois, por exemplo, o domingo e o viernes que a xente vai e ven ás casas, pois sí, pero despois, entre semana e todo, non... No referido a actividades recreativas ou culturais, vos atopades as instalacións ou levanse a cabo as iniciativas necesarias aquí en Curtis? Sí, eu creo que sí, con totalidade, vaya. Eu desde os 5 anos xoguei a fútbol aquí no Concello por parte das escolas deportivas. Hai clases de baile, que tamén bailei, hai clases de pilates, yoga, de todo un pouco, vai, estamos servidos. Pois a ver, contádeme a vosa experiencia, que actividades atopamos aquí logo? Bueno, que eu creo que en eso temos que destacar porque ademais considero que é moi difícil desenrolar actividades nos dous principales núcleos e temos esa sorte, ao final temos piscinas municipais en ambos núcleos, temos, como dicía el, clases de pilates, clases de yoga, temos pádel, temos pistas de pádel tamén, temos pistas de fútbol, ao final eu creo que temos unha oferta de actividades durante todo o curso escolar e tamén no tempo de verán que é de destacar. Esquéceselles algo aos vosos compañeiros? Ocórresevos algo máis? También hay gimnasio y para los pequeños, pues, por ejemplo, ahora en verano pues hay campamento, que para los padres también pues está muy bien porque les ayuda a conciliar, que al final en verano pues también se trabaja y también es una forma de hacer deporte y de hacer ocio. Y también en Curtis hay el espacio Xoven o algo así. Sí, espacio Xoven. Que eso también es de los 13 a los 30 años y son, bueno, se van haciendo actividades o clases de baile, se hacen, no sé, cursos de diferentes cosas. Vexo que este ámbito tedelo moi completiño, non falta de nada. Pois se vos parece, imos cambiar agora de bloque, imos falar da corresponsabilidade, que é, pois, bueno, é a distribución, xa o di o nome, das responsabilidades en diferentes ámbitos a partes iguais. Que pensabades? Que hoxe non íbamos escoitar a xente da rúa? O tema de hoxe, a corresponsabilidade. Que opinas? Como debería ser a relación ideal? Que nos respetáramos a todos iguales. Non pido igualdade, pido respeto. Deberían repartirse as tarefas por igual ou non? Por igual, totalmente. O traballar os dous debía ser así. Cando traballan os dous... Eso é agora os modernos, porque os nosos... Non facían nada. Antes a muller era na casa e o home fora. Non, a muller era da casa nas de fora. Porque eu traballei sempre. Sí. E o home solo fora. Bueno, na casa pouco. Aquí existe Concilia. Eu creo que sí. Sí, existe. claro que existe. Sí. Contame un poquinho en que consiste, máis ou menos. A ver, en axudar os pais que traballan, que levan os nenos aquí, levan os pais os nenos ás 8 da mañá a Contillo ao colegio, hai unhas chicas que axudan a cuidalos, e os pais traballan, os nenos están aí hasta as 2, non? Ou 1:30. Si, os dous poden ir a traballar, ou non? Claro, sobre todo no verano, cando a xente está de vacacións, os nenos non teñen colexio e teñen que estar con hai campamentos. Hai campamentos. Bueno, estamos bastante ben, sí. En Curtis, entonces, levades iniciativas para conseguir esta igualdade, non? Eu penso que sí. Eu creo que sí. A xente xoven xa está máis concienciada de todo É isto. diferente. Ti crees que isto se cumple a día de hoxe? Sí, sí. Sí, que as mulleres e homens teñen as mesmas responsabilidades, por exemplo, no cuidado dos nenos. Non, non teñen máis as mulleres. Sí, e isto debería cambiar. As mulleres deben ter as mesmas responsabilidades. Sabes o que significa o concepto de corresponsabilidade? Sí, é máis ou menos que para teña a responsabilidade tanto o home como a muller. Estás de acordo con isto? Por suposto. E pensas que actualmente isto se cumple? Non, para nada. Eu penso que non hai tanta responsabilidade para a muller como para o home, non son iguales. Pensas que se deberían levar a cabo iniciativas igual para que isto sí que acadara a equidade? Sí. Aquí en Curtis hai algunha iniciativa, non? Sí, eu penso que sí. Por exemplo, o Concilia, non? Que me falaron antes del. É un campamento, bueno, para os nenos, e despois polas mañás tamén, cando hai cole ou así, pois teñenos ali todos xuntos, comen todos xuntos e esas cousas. Sabes o que é a corresponsabilidade? Sí. É que é? É o reparto de tarefas entre home e muller a partes iguales. Estás de acordo con isto? Sí, estou moi de acordo. E ti crees que a día de hoxe isto cúmplese? Sí, cada día cúmplese un pouco máis, creo eu. E para acadar o 100% deste reparto equitativo, que
iniciativas se poderían levar a cabo ou dende onde se ten que atallar? Pois eu creo que concienciarnos un pouco todos de que o reparto de tarefas ten que estar un pouco igual entre o home e a muller, a educación tamén. Si, somos iguales. Pero vos credes que se leva a cabo, por exemplo, nunha familia que hai o mesmo reparto de tarefas? Non. Non, suele facer máis tareas a nai. E debería solucionarse isto? Si, hai tempo e ten solución, si. E igual que cousas poderíamos facer para intentar solucionalo? Colaborar máis nas tareas domésticas. Crear un plan e repartirse las tareas de igual cual sea. Igual si eres la madre ou el padre. Aos máis pequenos hai que enseñar isto. Contádeme, que é para vos a corresponsabilidade? Pues eso, que tanto las dos partes de la familia, o sea, tanto el padre como la madre o madres, que las dos partes hagan lo mismo, en plan, se repartan las tareas del hogar y las tareas en sí por partes iguales. A partes iguais, non? Sí. Eu, pola miña parte, definiría claramente como un 50-50 da unidade familiar. Ao final, pois eu creo que de verdade que no núcleo que vivimos é complicado isto, hai moito arraigo a definir certas tareas pois, para unha parte da familia e outras tareas para outra, pero eu creo que iso é o que temos que cambiar e educar un pouco en esa sintonía de que pois, realmente haxa unha equidade no que respecta a unidade familiar e aos labores que hai que desenrolar. Gústame moito este chamamento que faz. Vos credes que é importante ter presente este concepto de corresponsabilidade na comunidade rural? Sí, moi importante, deberíamoslo arraigar sobre todo na educación hoxe en día, para que siga para sempre e non volver aos anos de atrás, que sí que é verdade que había unha maior distinción entre o home e a muller no tema das tareas e todo. Pero bueno, eu creo que hoxe en día, sobre todo aquí no rural, pois xa se cambiou moito a maneira de ver as cousas, de pensar, e bueno, é un avance moi grande. Porque é certo que aquí igual como que nos identificamos máis con unha visión máis tradicional, pode ser? Creo que sí, sobre todo que hai un estigma moi clásico do rural, ben dado de que o home sempre se dedicaba fora da casa, no rural, sobre todo esas labores máis físicas, mentres que a muller sempre quedaba un pouco en casa, ca crianza dos nenos, etc. E creo que se intenta romper un pouco con eso e que debe manterse, e sobre todo afianzalo na educación dos menores a día de hoxe, e incluso na dos maiores, evidentemente que cada día cambiar eso, e intentar que sea un 50-50 indiferentemente do tipo de actividade que claro, debemos rachar con ese estigma, non? E ter presente o concepto aquí no rural, ou que, Ana? Sí, a ver, es muy importante, sí que es verdad que igual, pues ya es algo que se trabaja desde los colegios a día de hoy. De hecho, tanto en el cole de Teixeiro como en el de Curtis se ha hecho un escape room relacionado con este tema para los niños, para que ellos también, desde bien pequeños, ya sepan que todos somos importantes y todos tenemos que hacer todos los trabajos. Y la verdad que el concello también ayuda mucho a que esto se vaya aprendiendo, porque ha hecho cursos también de maternidad, donde iban tanto el padre como la madre como el bebé, para que cualquiera de los dos desarrollara la función de padre correctamente. También ha hecho cocina para los hombres, que de hecho ha ido también, que se va a volver a hacer. Pois que ben, pareceme moi boa iniciativa por parte do Concello, e nós estamos falando do que sería o ideal. Pero vos credes que na actualidade, hoxe en día, hai esta corresponsabilidade, sobre todo no coidado a outros? Pensades que é certa? Eu opino que non. O sea, eu creo que melloramos moito, pero creo que queda moita labor por facer e que queda moito que mellorar. Ao final, pois eu que comentaba antes, sigue estando moi arraigado esa idea de que pois igual a muller se dedica máis ao cuidado dos nenos, a temas de cociña, a cuidado de persoas maiores, e é verdad que o home pois igual, sobre todo no rural, pois máis a facer traballos igual máis que supoñen un maior esforzo, ou non porque un ou outro non o poidan facer, pero sí porque pois é un pouco o estigma que hai, o que está creado aí, e todos, bueno, pois eso, por moito que queiramos cambiar e ainda que a unidade familiar fomente eso, pois é algo que está moi marcado e que é difícil de cambiarlo. Claro, que eu penso que aquí estamos poñendo sobre a mesa o que sería o ideal, pero hai que ter sempre presente que na actualidade aínda quedan cousas por cambiar, non? E vos credes que a corresponsabilidade mantén unha relación directa pois coa calidade de vida? É dicir, no referente á participación social. Eu creo que evidentemente sí, posto que ao final o feito de que as tarefas e todo calquera actividade familiar sexa equitativa, permite tamén que a nivel social tamén sexa equitativo. Ese poder disfrutar dunha vida social tanto o home como a muller ou a unidade familiar que corresponda. No momento no que ti aplicas esos estigmas clásicos, sempre deixas ao home unha maior liberdade que vimos desde hai moitos anos atrás, e o que se intenta romper un pouco con eso, tamén favorecendo a vida social en xeral.
Claro, porque é certo que se botamos unha ollada atrás, a muller quedaba na casa e o home era quen facía vida fora. Entón, sí que está relacionado con isto, non? Sí, sí, por supuesto. Y también lo que hemos estado hablando de tema trabajos, también pues como que el hombre era pues el que se encargaba más de los temas que requerían más esfuerzo y a día de hoy, poco a poco, estamos intentando que ambas partes puedan hacer los dos trabajos. Conseguir unha equidade, non? Pensades que a educación ten algo que ver nisto? Por supuesto, eu creo que, como dixía antes Ana, que é o primeiro paso para resolver este gran conflito que temos. Ao final, os rapaces, se están vendo isto desde o primeiro día que entran na súa escola e nas casas, como deberían, pois eu creo que vailles cambiar por completo a maneira de ver as cousas e van entender que hai que é o básico, o sea, todo sae da educación ao final, non? Todo parte dende que somos pequeniños. E vou vos preguntar, en que ámbito credes que é máis importante ter presente isto da repartición equitativa de tarefas? En todos, ao final, non? Pero, non sei, ocorre-se vos alguno que ten que estar presente si ou xa cambiar? Eu creo que o principal no familiar, porque é verdade que, por exemplo, as escolas pois teñen que traballan iso e están moi involucradas en eso, pero, bueno, por dicir así, hasta os 3 anos un rapaz non vai acceder a estar escolarizado, cousa que na casa, dentro do primer día, tanto se el vai a ver eso cada día, pois por pouquiño que sea, vai a ir collendo hábitos e familiaridade con eses conceptos e con esa forma de actuar. Genial, pois agora si, contádeme que facedes dende Curtis, que medidas hai aquí en Curtis para acadar esta distribución equitativa de tarefas, de responsabilidades. Pois como ben dixo Ana anteriormente, provixéronse cursos de cociña por parte do Concello, que evidentemente triunfaron, e vanse repetir en próximas. Existiron os escape room que tamén mencionou Ana anteriormente nos colexios, que se fomentaron esa corresponsabilidade. E maiores tamén se fixeran diferentes cursos, equinoterapia, creo recordar que existira por parte do Concello, e non me acordo ahora mismo máis. Bueno, también existe el CIM, que es el Centro de Información a la Mujer, que ofrece muchas cosas, como por ejemplo conciliación para los padres, porque a ver, obviamente el trabajo no tiene los horarios que a todos nos gustaría, entonces nos ofrece tanto por las mañanas como por las tardes un espacio donde los niños se lo pasan bien, es en el propio centro y además es muy, económico, sale muy bien. Pois a verdade, eu creo que aquí, en isto, tedes todo facilidades, non? Para que logo falen dos concellos rurais, E imos xa pasar ao terceiro e derradeiro dos bloques, a natureza, en concreto a súa conservación. Estando aquí no centro etnográfico, pois a verdade é que é un lugar ben axeitado. Pero antes quero que escoitemos a un experto que nos fale sobre este mesmo lugar, así que adiante. O centro foi edificado como unha parada no camiño hacia o río. O centro ten unha arquitectura modernista que está inspirada nos palleiros ou nas pallozas e foi premiado no certamen Bárbara Capuchin en Padua, en Italia. O centro está dedicado á interpretación e formación dos valores culturais e etnográficos do río Mandeo e a súa función principal é a posta en valor do patrimonio cultural e etnográfico da nosa zona. No centro podemos diferenciar claramente dúas zonas, unha zona divulgativa con un museo cuya temática é o legado dos nosos antepasados na conca do río Mandeo e unha zona formativa composta por un auditorio, unha aula laboratorio e unha zona de aloxamento. Bueno, tras escoitar, a verdade, un sabio disto, vos considerades que é importante que existan, pois iso, lugares de divulgación e formación con respecto á natureza? Por supuesto, eu creo que hoxe en día, pois, todos ou prácticamente todos deberíamos ter un concepto da natureza como algo especial, que aquí nos concellos dos rurais temos a suerte de ter, por así decir, normalizado, pero bueno, que paras a pensar e comparas ao mellor cunha gran cidade e non sabemos a sorte que temos de estar onde estamos. De que xa temos normalizado este amor pola natureza, non? Sí, eu creo que quen máis e quen menos aquí no rural, sí. Non sei, eu polo menos, desde a miña experiencia, a xente que conozco así, quen máis e quen menos, pois todos saben o importante que é e o que debemos coidar.
Entón é importante que existan edificios como este, non? Que divulguen este amor pola natureza que sentimos. Creo que é importante e eu, para min, considero que ter entornos así tamén se fan que a xente que estamos aquí teñamos un maior afán por coidar estes espazos e tamén considero que é importante que dentro do Concello pois sí que se potencien, por exemplo, a construción de edificios así, de favorecer este entorno, porque tamén creo que para visitantes que poidan vir de fora é de valorar e beneficianos tamén, pois como falábamos antes, o comercio, todo o negocio que temos, que viña xente de fora, coñeza Curtis e coñeza todo o entorno que nos rodea. De acordo con Noelia? Totalmente, non podo estar máis con calquera dos dous. Creo que moitas veces non valoramos o que temos pola cercanía que temos cada día, pero ao final sí que é certo que eu, igual que Mario, teño un cariño especial, pois ao final sempre pertencimos aquí, creo que calquera dos 4 en xeral temos un cariño especial a esta zona, por ser a nosa, e sobre todo, pois agora que levo un par de anos fora, sempre que se pode volver a casa, sempre se agradece volver un pouco ao rural e á natureza. E sempre favorecer que se construían, se protexa e se manteña isto durante moito tempo. E bueno, Ana, ti que tes esa visión tamén máis urbana, ti pensas que as zonas rurais xogan un papel fundamental nesa conservación á natureza? Es imprescindible, o sea, para mí, sobre todo lo que ha dicho Mario, es verdad, que al final cuando vives aquí no lo sientes, en plan, ya es normal, pero cuando vienes, que yo por ejemplo venía todos los veranos, para mí estar aquí era calidad de vida. Era, sí, o sea, para mí venir aquí era felicidad, era poder ir a dar paseos, poder, yo qué sé, hasta tenemos ruta del colesterol, ¿sabes? Que es para... en zonas verdes que allí es imposible, entonces es imprescindible. Estades de acordo que o rural xoga un papel fundamental nesta, pois iso, en preservar a natureza e sobre todo ese amor que sentimos a xente daqui? Sí, totalmente de acordo. E agora xa, para rematar, vos por que credes que é imprescindible coidar a natureza, toda esta riqueza natural coa que contamos? Bueno, creo que igual que decían na pregunta anterior, a calidade de vida que temos aquí, por moito que se nos intente vender o contrario, creo que moitas veces sí que é certo que ao final é iso. Temos zonas verdes á nosa disposición a 100 metros do Concello, 100 metros de zona urbanita, e temos zonas amplias para poder disfrutar da natureza, para poder ter unha calidade de vida moi boa, ao igual que temos pois a nosa disposición zonas para traballar, igual que hai moita xente nas súas propias casas, e ter pois unha alimentación moito máis rica, unha calidade de vida moito mellor que na das cidades. Ana, ti por que crees que é fundamental coidar este espazo maravilloso que temos? Porque al final como que lo importante es urbanizar todo y yo creo que es todo lo contrario, que donde haya naturaleza es donde hay calidad de vida, donde hay menos contaminación, donde puedes disfrutar muchísimo de todo lo de alrededor y no sé, para mí es el paraíso, o sea, antes ya lo has dicho, para mí estar así... De acordo, rapaces? Sí, a ver, eu estou super de acordo co que Diana e Raúl. Eu creo que temos que potenciar e tamén as seguintes xeracións inculcarlles, non, esa cultura, ese amor pola naturaleza e que queiran quedarse aquí, que non vexan pois como unha cidade como o sitio ideal, sino que valoren, non, o rural, valoren a naturaleza e os espazos que temos para disfrutar. Como dicía Ana, pois temos ruta do colesterol, temos diferentes espazos para camiñar, para poder observar paisaxes e cousa que nunha cidade non o vas a ter. Calidade de vida, non, Mario? Sí, a ver, é que basicamente pois, a xente ten que entender que a naturaleza está relacionada totalmente coa propia vida dunha persona. Ti da naturaleza vas a sacar todo. Vale que as fábricas tamén fan falta, pois todo o que queiras, pero, bueno, ao final, sin o natural non podemos vivir. Bueno, a verdade é que ledicia me dá rematar con este amor pola natureza. A verdade, penso que todo o que falamos está moi ben, valeu a pena esta segunda parada no Concello de Curtis, porque xa vedes, aquí a xente ama a natureza, ama o rural. E nada, vémonos esta seguinte semana que nos estamos quedando sen tempo con máis xente que ama o rural e que o defende. Así que, biquiños!